hoxe voltamos á guerra, pero voltamos da man dos veciños de Boborás, que recrean esa batalla que librou a veciñanza no 1809 contra as tropas francesas. E ali, no medio de todo iso, o noso reporteiro de guerra, David Vilares, que na primeira conexión non lle foi moi ben, non sei se xa os franceses o levaron ou por onde anda, non sei, onde o vemos? E faltan escasos minutos para que continúe a defensa do pobo daqui de Pazos de Arenteiro contra esa inmersión dos franceses. Moi boas, temos aquí a uns campesiños a ver como se prepara esa defensa. Pois mira, levamos a un tempo agochados no monte. Eu conseguín entrar no campamento dos franceses. Bueno, eu conseguín roubar, porque a miña intención é atacalos e liquidar algún, polo menos. Sí? Sí, claro. E despois vamos a botar no río. Vinganza. Por suposto, non nos poden quitar todo o que temos aquí en Pazos. Vamos a ver se consigo sacarlles algo aos franceses. A ver, que sei que vos está costando aquí pois entrar en Pazos de Arenteiro, Non son un pouco ariscos. Son duros, Son ariscos, duros, non saben do que hacer, pero son ariscos. Sí? Sí. E que facéis para rematar con eles? Para rematar de conquistar esta vila? Bueno, eso, máis que explicar, vou facer para que o vexas. A ver. Facemos así. A ver. Oi, pois xa ven, compañeiros, deixámoslles coa crónica do que foi aquí, 1809, a batalla, pois, ata este momento. Camaradas, vamos a conquistar o povo de Pazos de Arenteiro. Vive la France! ¡Vive! ¡Vive l'Impère! Pues nosotros aquí en Pazos de Arenteiro vamos a pernotar un par de noches. Aquí tienen todo repleto, tienen las bodegas a tope, tienen comida, tienen bebida. Lo mejor para la Francia. Lo mejor para la Francia. ¡Pilotón! ¡Tournez a droite! Se ordena a todos los pueblos situados en la ruta del ejército imperial abastecer al mismo de todo lo que necesiten. ¡A banda ya! ¡Dejad de basura! Riso! ¿A qué clase? ¡A ninguno! ¿Quiénes son os culpables desta rebeldía? O primeiro pater, ese pater que teñen, feo como o demo. Aquí a xente rabuda. Nós que traemos a ilustración, a civilización, este povo de catetos ignorantes, payasos. Ahora vamos a coger al cura y lo vamos a fusilar. Se le va a acabar la tontería a este pueblo de mar. ¿Dónde está vuestro Dieu? ¡No lo veo! ¡Tenemos a nuestro cura! Retirad en vosas casas. Xa nos organizaremos para botar fora estes gabachos. ¡Sí! ¡Imos acabar con eles! Hoxe o que o público puido ver, o que vimos foi como chegaron os franceses e como reclaman arrasar con todo o que poidan coller da xente da vila, comida, bebida, animais, bueno, ata incluso nesta loucura da guerra, un dos franceses abusando do seu poder dice: ti barbeiro, afeítame, non? Ante o estupor e a perplexidade da xente da vila, non? Ahora pola tarde seguen co seu abuso de poder. E dona Hipólita é unha muller rica da vila, moi respectada, e entón ten un enfrontamento cos franceses. Gustoume moito, era a primeira vez que veño. Gustoume moito o entorno onde se desarrollan as loitas e todo eso. Que foi o que máis vos impactou? Non sei se vistes o momento do fusilamento do cura. Bueno, cerramos os ollos. A ver, con que bando ides? Os campesinos. Os campesinos teñen que ganar. Pazos de Arenteiro será sempre francés. No. Eso por encima do cadáver dos galegos. Os galegos somos duros.